Querido obradoirista, en cada partido, en cada saída do túnel, en cada canastra, botámoste de menos. Morriña de escoitar as vosas 5.000 gorxas nun mesmo son. Toda esa enerxía extra que só estando na caldeira se pode comprender. Que ben sentirvos de novo preto, ver as caras dos habituais, sentir novamente o voso apoio. Graciñas unha e mil veces por estar aí, sempre. Benvidos de novo a SAR. Todos xuntos.